Pues todo dispuesto ya para subirnos al piso de arriba del trolebús y continuar ese trayecto del que les hablaba Belén hace un momentito. Y es que hoy queremos fijarnos en ese cuarto encontro das escolas asociadas da UNESCO que se desarrolla en el Pazo da Cultura de Pontevedra y hasta el sábado. El lema es Educación sí é importante. Un total de 11 centros en Galicia están integrados nesta rede de escolas asociadas da UNESCO e están participando nestes días no Pazo da Cultura. Estamos a falar de centros de infantil, de primaria e de secundaria. E contan ademais cunha convidada especial. Chámase Magdalena Pons, ela é a coordinadora de Andalucía e ademais ven en representación a nivel estatal. Ela mesma explicábanos a orixe desta rede. Es el resultado de la Segunda Guerra Mundial, que hubo unas personas, sobre todo una maestra belga, que le daba pánico que se pudiera repetir lo que pasó en la Segunda Guerra Mundial, y entonces pensó que la mejor manera era construir la paz en la mente de las personas. Y de ahí surgieron las escuelas asociadas a la UNESCO, que lo que pretenden es que instruir a plantar en la mente de las personas la semilla de la paz. Claro, eso suena un poco abstracto, pero en realidad se está llevando a cabo en las escuelas y a través de aprender a conocer, aprender a ser, aprender a vivir y aprender a construir un mundo juntos. Esto se hace muy poco a poco, como todas las cosas en materia educativa. Lleva muchos años preparar la mente de la gente para que sean capaces de dialogar, de entender a los demás y de conocer bien lo que piensan los distintos habitantes del mundo para poder comprenderlos. Hay que formar a profesores, hay que hacer que los centros formen parte de la red, hay que involucrar a los chicos, como dice usted, esto necesita de muchísimo tiempo. Y además está la enseñanza habitual de un centro. El lema de este año es educar sí es importante. Sí, y además tenemos un montón de proyectos en los que trabaja la red, como la Ruta del Esclavo, para que la gente conozca lo que pasó durante toda esta época y que muy poca gente puede decir que no intervino, digo muy pocos países, aunque algunos lo intentan. Y este es un proyecto faro de las escuelas asociadas. En Galicia se está trabajando esto, en Andalucía poco, pero se van a integrar en ello, y después también se intenta que las lenguas no sean un obstáculo, sino al revés, sean una riqueza más, que la gente las vea como una riqueza para poder comprenderse y poder dialogar. Hello, my friend, que sería hola, meu amigo. Nin hao. Quere dicir? Hola. Xavier Prado, que é o coordinador precisamente da actividade de multilingüismo. Venden de Pontareas, pero contanos un pouco, que é esta actividade? Esta é unha actividade que levamos facendo desde xa fai máis de casi 20 anos, donde utilizamos un conxunto de xestos internacionais para iniciación do alumnado de forma voluntaria nunha lingua da súa elección. Este ano traemos aquí alumnado que presenta a unha actividade aos demais, aos nenos, podemos decir, de primaria, para saudar, por exemplo, en suajili, en alemán o en chinés. De hecho, muchísimas veces que hemos tenido encuentros, se ve que la gente normalmente no tiene problema con las distintas lenguas. Se preguntan cómo es en gallego, cómo lo decís vosotros, cómo es este juego, y así poco a poco se va construyendo un mundo en el que la gente puede convivir y puede intentar ser un poquito mejores. En el acto de presentación de este encuentro han querido también mandar un mensaje a Luisa Márquez, la coordinadora de esta iniciativa, que recibía el día de San Sebastián en Pontevedra uno de los premios Ciudad de Pontevedra precisamente por la labor que está haciendo. Por esto todo el mundo se ha sentido como receptor de premio también. Y las escuelas andaluzas, aunque muchos no conocen a Luisa porque no han tenido ocasión de conocerla a lo mejor, pero no dudaron ni un momento en sumarse a la felicitación.
Pois precisamente Luisa Márquez está a facer de anfitriona para pais e nais, para mestres e para alumnos de infantil, primaria e secundaria que están a formar parte deste encontro. Un encontro do que ela tamén nos falaba para plantexarnos fundamentalmente os obxectivos. O que pretendemos é primeiro poñer en común os proxectos que as escolas están traballando, porque nos movemos dentro do que se chaman proxectos Faro. Hai 3 ámbitos: cultura de paz, patrimonio e desenvolvemento sustentable, e un pouco poñer en común que é o que están facendo durante este curso as escolas, a parte de que convivan, de que se coñezan, de darlle identidade á rede de escolas asociadas. Porque quer dicir que aquí hai rapaces de Pontareas, hai rapaces de As Neves e que van a dormir aquí contando coa labora tamén das familias. Pois sí, o sistema que temos é de acollemento familiar e a verdade é que tiñamos máis familias que nenos para acoller. Con lo cual, bueno, é un pouco o espírito UNESCO. As familias tamén comparten, se involucran non só con as actividades dos nenos, sino, pois eso, recibindo a nenos de fora. De infantil, primaria e secundaria. Sí, de todos os niveis educativos e además traballan conxuntamente nos obradoiros. Isto non vai por idades, están todos mesturados. Estos están todos mesturados, todos teñen cosas que aportar. Ademais, a percepción da UNESCO é que podemos aprender os uns dos outros e os uns con os outros, e por iso non separemos as edades. O plantexamento deste ano parte dun lema: a educación sí é importante. Pois sí, porque pensamos que hai, pois, desde a nosa perspectiva, unha agresión contra a escola que non se valora na xusta medida, porque se considera que a escola debe dar rendementos económicos. Para nós a escola non é unha inversión, é unha inversión sempre, nunca pode ser un gasto, e un pouco por eso marcar como a educación ten unha capacidade transformadora, que é un dos elementos claves para as escolas. E como se fai todo isto para combinalo co que é pois o ensino en sí, as asignaturas, adicar tamén este tempo para este tipo de educación? É que estes proxectos non están ao marxen das áreas. En teoría, os nenos e as nenas deben aprender por competencias. Entón, competencias para a aula, o sea, hai que darlle unha educación de calidade, unha educación científica, unha educación que responda aos retos da sociedade na que están vivindo, pero ao mesmo tempo ten que convencerse con formarlos e darlle competencias para a vida, que é un pouco o que marcan as escolas UNESCO, esos 2 ámbitos. Entonces, están dentro das propias áreas, se incluyen dentro dos discursos, dos diseños curriculares, non é o a marxen, independentemente que en algunhas escolas a maiores, os nenos e nenas teñen un servicio de voluntariado UNESCO en donde traballan para difundir os proxectos entre os seus compañeiros. Atendendo o que está a sonar ás nosas costas, o idioma, a cultura, a tradición está moi presente. Sí, totalmente. Nos somos universais porque entendemos que educamos para un só mundo e que somos un só mundo, pero ao mesmo tempo non podemos abrirnos ao mundo se non somos conscientes da nosa propia identidade, de valorar o que somos, quen somos, como é a nosa cultura, para poder compartirla, e ademais porque todas as culturas teñen valores universais comuns, que é un pouco o que pretendemos proteger e defender. Aquí hai moitas barreiras que superar. Primeiramente, que o centro acepte, que acepten os mestres e chegar despois aos nenos. Sí. A verdade é que non se pode entrar na rede se non hai un acordo unánime do claustro de profesores e profesoras. Esa é a primeira opción. Logo hai que convocar as nais e os pais e un pouco explicarle cada ano aos nenos e as nenas que somos unha escola de UNESCO, porque a veces o esquecen durante o verán ou chegan nenos e nenas novas porque se incorporan aos novos grupos, e un pouco pois hai que convencerlos no sentido de informarles, que reflexionen sobre o que está e pedir a súa axuda. E a verdade é que as respostas nas escolas en xeral son boísimas. Son todas escolas públicas ou algún centro privado ou concertado? En Galicia somos todas escolas públicas, pero na rede hai escolas públicas, escolas concertadas e escolas privadas tamén. En Galicia porque é a donde chegamos, non existe unha traba de decir se un é escola concertada non pode entrar. Lo único que ten que asumir son esos valores que defendemos como escolas asociadas. Busquemos entón referentes que fan distintas estas escolas asociadas da UNESCO. Así soubemos dun grupo de radio e tamén dunha sección de multilingüismo coordinada por Xavier Prado. Aquí os rapaces coa lingua o que fan neste encontro é pasar de ser alumnos a monitores. Este ano traemos aquí
alumnado que presenta a unha actividade aos demais, aos nenos, podemos decir, de primaria, para saudar, por exemplo, en suajili, en alemán ou en chinés, de forma que esperemos que despois de asistir a este obradoiro, pois os pequenos podan coller un pouco a ilusión tamén por aprender linguas. Hai moitas linguas no mundo, están aí para ser aprendidas, e en este caso os nosos alumnos van a facer de monitores para eles. Son alumnos no noso instituto, pero aquí veñen de monitores con toda ilusión para ensinar o que aprenderon a estos nenos, e utilizan unha colección de xestos común para todas as linguas. Para mostrar, polo tanto, que a lingua tampouco ten que ser unha barreira. Non, aquí nunca, simplemente é un achegamento e unha aprendizaxe que sempre te pode abrir unha porta, unha xaneliña que mellor non sabes moi ben se che podes resolver o futuro en algunha circunstancia. Esta actividade é a parte do que son as súas asignaturas, as súas áreas? Sí, esta é unha actividade que utilizamos todas as posibilidades que están ao noso alcance. Neste caso, os alumnos participantes están en atención educativa e escolleron, presentamos unha opción máis ben de carácter plástico e unha opción de multilingüismo, o sea que se pode decir que aquí están de forma voluntaria, dentro dunha hora donde pois están dentro do horario escolar, claro. E polo tanto é un xeito máis de aprender idiomas ou tamén aprenden da cultura que está relacionada e a tradición con este idioma? En principio, aquí o que aprenden é se inician nun idioma. Detrás do idioma está a cultura, forma parte da súa aprendizaxe, pois interesarse e, por exemplo, neste caso traemos unha mostra de cultura africana cunha canción de saúdo en suajili que verdadeiramente é un elemento cultural desa cultura. Traballamos a lingua, pero evidentemente a lingua é un acceso a todo un mundo. Ben, pois podemos falar entón con algún destes participantes. A ver, por exemplo, por que escollestedes este idioma? Chamaste Beatriz, non? Eu é alemán. Ai, é alemán. Eres do Guten Tag, non? Sí. Que sabes de alemán? Saudar, preguntar que tal estás, como te chamas, e tamén preguntar sobre algún lugar fermoso. O alemán é moi complicado, se son esas expresións feitas, vale, pero chegar máis aló aparecen as declinacións, e para iso tamén tendes que ter unha base no voso idioma. Como o ves ti? Ademais din que deses idiomas nos que hai que pronuncialo absolutamente todo, non? Sí, é un pouco, da pronunciación non máis difícil, pero como estamos aprendendo, pouco a pouco vaise sabendo máis. Eu dicía Guten Tag porque é o bo día, pero se o trolebús sale pola noite, como sería o saúdo da noite? Non. Guten Nacht, quizáis? Non sei. Que outro saúdo sabes? Hallo. Despois o Hallo my friend, que sería hola meu amigo. Moi ben. Que idioma cadaches ti? Chino. Chinés. Cal é o teu saúdo? Ni hao. E quere dicir? Hola. Hola. Que máis sabes do que é o chinés, da súa cultura, do seu entorno? Porque aquí os símbolos tamén xogan un papel moi importante, non é como o alemán que hai que lelo todo, aquí non se sabe o que hai que ler. Non sei, o chino son como unos cuadros que solo eles entenden, pero traducimos para que podamos leerlo. Las letras normales. Muy bien. ¿A tu idioma? O chinés tamén. O chinés? Sí. Aprendimos ao básico, a saludar, a preguntar que tal está o noso compañeiro ou amigo, e tamén a preguntar como te chamas. Temos cada un distinto apelido. Por exemplo, eu son Erika Tevier, que significa especial. Escollemos este idioma para ter outra variedade, aparte do suajili e o alemán, porque é moi interesante aprender os idiomas de outros países que posiblemente máis adiante teñan outras portas abertas para o traballo. Ti telo moi claro, Bastante, teño bastante claro. E ti, que idioma cadaches ti? Suajili. O suajili. Os 4. Hai algún cántico por aí en suajili que podeda... Sí? Bueno, pois que tal se para pecharnos o programa facedes esa representación? Parece vos ben? Pois veña. 1, 2, 3. Jambo, jambo wana, abarigani, ensurisana, wagareri, wagariniswa, kenya yetu, akuna matata. Bueno, que quere dicir eso? Do Hakuna Matata pode soar a máis dun neno. Que quere dicir? Disfruta la vida. Non hai problema. Disfruta la vida. Ben, pois esa pode ser tamén a nosa mensaxe para poñermos fin a esta viaxe do trolebús. Disfruta da vida. Hai problemas, pero temos que miralo sempre dende a banda máis positiva. Moitas grazas por estar aí. Seguen en compañía de Localia Televisión Pontevedra. Disfruten tamén da fin de semana.